teño toda na casa de meus pais, que era aquí no campo, aquí ao lado, e ver salir a meu abuelo e empezar a correr. Que non é que sempre se pasara ben. Bueno, a evolución que hubo aquí foi bestial porque a pesca de baixura se foi degradando, se foi perdendo, os novos cambios nos impuxeron outras formas, cotas e demais. Había que promocionar a agricultura, o sector das bateas, que bueno, de hecho foron os que se foron reformando, foron a máis, e bueno, prácticamente o que a pesca de baixura non é que quedara erradicada, porque o que prevalece agora son o marisqueo. Aquí no puerto que temos, e de hecho aí en esta lonja se factura grandes cantidades de marisco, de ameixa, e bueno, o desembarcos de Mexillón este é un dos puertos máis importantes do mundo en desembarcos de Mexillón, aquí en esta zona. Entonces ese é un motor económico fundamental, e por moita pasión que teñamos os tradicionales, hai que dar paso ao momento que nos toca vivir. Iso é así, lei de vida.